Benvidos a unha nova edición de Vigo Debate. Como facemos habitualmente, pechamos o curso facendo balance educativo de como foi este curso académico no que hubo moitas novas que solamente se contamos aquí tamén en Televigo, en Radio Vigo, e que agora imos comentar con nosos convidados. Sempre son moitos temas, así que imos alá presentalos en primeiro lugar. Agradecemos especialmente que este hoxe con nos o xefe territorial de Educación, César Pérez Ares. Que tal? Moi boa tarde. Moi boa tarde. Tamén nos acompaña a presidenta de FOAMPA, Siria Salvande. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. E sempre nos gusta contar con representantes dos centros, con directores, un de CEIP, do Chens de Bembrive, tamén presidente de Adicopubi, Juan Carlos Abalde. Que tal? Moi boa tarde. Hola, boa tarde. E tamén a directora do IES Valadares, Patricia Mena. Que tal? Moi boa tarde. Boa tarde. Bueno, antes de entrar en diferentes materias que van a ocupar boa parte deste tempo, pois os quería preguntar así unha valoración xeral do curso, non moi longa, para así entrar en materia. Así que, veña, Iria, en primeiro lugar, para os pais e nais, un resumo de como foi este curso. Para os pais e nais foi un curso complicado, complexo, tendo en conta que empezamos xa reivindicando a falta de PTs e ALs nos centros escolares e acabamos cos problemas de infraestructuras nos centros escolares, co tema de como, bueno, do estado e do deterioro que se encontran as instalacións dos centros en Vigo e a súa contorna. Moi ben, así me gustou. Rápido. A ver, Juan Carlos, que o Chans de Bembrive moi noticioso, Sí. Neste ano. Nada, a sensación que compartimos moitos directores foi que foi un curso duro e difícil. Eu que levo moitos anos, para min casi foi un curso así que se fixo máis longo, máis pesado, non? Como di 21, odio la vida moderna, hoy se me está haciendo bola, non? Parece que cada vez se está complicando máis a vida nos centros. O importante, bueno, o positivo que chegamos á meta, aínda queda moito traballo nos centros, e agora toca revisar e avaliar e ver que podemos facer para o curso que ven para mellorar as condicións dos centros e o traballo en xeral. Patricia. Comparto esa complicación do curso, a verdade que foi duro, ou está sendo, porque aínda nos queda, a pesar de que os nenos xa non están no instituto, pero aínda nos queda moito traballo, e sí que é verdade o que dicía Juan Carlos, a vida, o día a día nos centros está sendo moi complicado, con multitude de tarefas as que atender, multiplicidade de alumnado, de familias, características, necesidades, e sí que foi complicado, pero bueno. Cés, dentro da administración, como vichedes este curso? A ver, eu teño que decir claramente que todos os cursos son complicados, o sea, non hai ningún que sea fácil. Evidentemente, uns cursos efectivamente destacan por unha complicación, como pode ser este ano, ademais, que se puxo en marcha o proxectos do acordo sindical, e evidentemente, pois, por poñer en marcha un acordo sindical, pois sempre é complicado por as distintas dinámicas na súa interpretación que pode dar lugar, pero todos son exactamente iguais, teñen máis ou menos. Eu acórdome dos 16 anos que levo, quizás os cursos tuveron sempre todos unha distintivo especial, non? E acordarse tamén daquel ano que fora o ano do Covid, non? E os anos posteriores, que foron tamén foron moi duros, non? Sí. Porque había incertidumbre, que agora non hai, por lo menos estamos en... Podemos ter outras problemáticas, pero xa non a temos, era un problema dunha enfermedade de saúde que xa me parecía moitísimo máis grave, e fomos capaces de salir hacia adiante entre todos, non? Desde a administración, desde o profesorado, desde os pais e todo máis. E, bueno, temas puntuais conflictivos, claro, sempre os hai, é dicir, é moi difícil que desde educación, como na sanidad, que abarcamos un amplísimo número, un colectivo moi grande de docentes, un colectivo moi grande de instalacións e un colectivo moi grande de AMPAs e todo demais, bueno, pues é raro que toda xa confluya todo nunha unanimidade. Probablemente hai discrepancias, pero creo que o máis importante é sempre chegar a acordos, e o máis importante é salir dos problemas e buscar solucións, que é o que pretendo desde a xefatura territorial e a propia Consellería de Educación. Entramos xa nese estado das instalacións dos centros educativos, que sempre hai controversia aquí o Concello de quen é o responsable de que, e a parte do Chans Bembrive, pois tamén foi noticia últimamente o CEP Celso Emilio Ferreiro. Juan Carlos, xa que te temos aquí con nós, contanos un pouco cal é a situación do Chans Bembrive. Bueno, pois a situación que teñen moitos centros de Vigo, centros con máis de 40 anos de antigüedade,
que ao longo dos anos non tiveron as inversións necesarias, que hoxe en día teñen unhas carencias que é moi difícil solventar porque teríamos que ir a reformas integrais e hai elementos constructivos que hoxe en día están obsoletos, ante averías ou ante posibles arranxos non hai ni tan sequera no mercado repostos para que podan. Entón, eso supón, claro, unhas inversións moi duras e fortes. E, bueno, seguimos un pouco, como o meu centro, como moitos de Vigo, bueno, pues que teñen carencias que supoño que a Consellería, dentro do seu plan de arquitectura pedagóxica, terá un pouco que dar un impulso e invertir para ir superando as dificultades que teñen os distintos centros. Pero eu quería centrarme tamén, antes de pasar estes aspectos xerais, con respecto á situación global, a situación global que estamos vivindo un pouco na educación. Eu falo dende o que son as escolas de infantil e primaria, que é unha ferramenta que ten a sociedade para acoller aos menores. A súa función é un pouco preparalos para a súa incursión na sociedade, dotalos dos medios, as competencias necesarias para ser cidadáns libres no futuro. E o que estamos hoxe en día observando e que nos causa moita fatiga é unha gran falta de respeto á institución escolar por parte da sociedade. Se está discutindo todo, a sociedade se mete moitas veces en cousas que son propias dos profesionais. Un pouco un tema que tamén está pasando na sanidade, que ahora mesmo estamos vendo que tamén está afectando a institución educativa. Entón, reivindico que hai que traballar para recuperar ese respeto e pôr en valor o que é a labor das escolas e institutos, porque non é máis que o lugar onde están medrando os cidadáns do futuro. Es que a raíz disto que comentas, hai unha nova de que hai unha pérdida de autoridade na aula, incluso, que parece ser. Vos que tratades con adolescentes, Patricia, notades isto, que cada vez é máis difícil, non sei se facerse respetar a palabra exacta, pero que se cuestiona máis o profesorado. A verdade é que sí. Non só me refiro ao del alumnado, me refiro tamén ao orden de nais e pais. Sí, efectivamente. Eu creo que un problema en xeral da sociedade, esa falta de empatía, ese considerar que todo o mundo pode opinar de todo. Antes se dicía que había en España 45 millóns de seleccionadores nacionais de fútbol, pois agora parece que hai tamén 45 millóns de profesores e profesoras, e entón sí que é verdad que esa desconfianza existe por parte das familias. Eso os nenos o viven na casa e entón como que se consideran con capacidade para cuestionar o que diga o profesorado ou non darlle valor ou non darlle esa importancia. Sí que o estamos vivindo nas aulas. Eu creo que hai dos aspectos diferenciados. Eu creo que se creen rapaces e rapaces críticos e que podan cuestionar o que di un profesorado, a mí pareceme lóxico e que podan facelo, porque moitas veces eu podo non estar de acordo no sesgo ideolóxico que pode ter ese profesorado e que as familias podamos intervir e o mesmo podan intervir ao alumnado cando pasan cousas e sabemos que a veces son, incluso que, tamén hai profesores que desinforman, non informan. Tampouco nos equivoquemos. Eu creo que iso é bo porque entón estamos creando persoas críticas, persoas que poden contestar e non ovellas, que iso é o que realmente debemos querer nos centros escolares. E outra cousa é a falta de respeto, a falta de que se poda ter cara un profesional, tanto un profesor como un médico. Eso xa son dos conceptos diferentes. Eu creo que as familias cada vez estamos máis presentes nos centros e eso está ben. Os centros de primaria estaban moi acostumbrados e que as familias participásemos nos centros, pero o IES non o están tanto. Entón, ese choque entre que as familias estén presentes no IES é algo que non era habitual. Incluso veíamos como había consellos escolares onde non había ningún representante de pais. Agora eso xa casi non sucede e entón eso tamén crea moitos conflictos porque as familias imos acostumbradas a outra cousa, a outra participación nos centros e nos IES, é máis complexo. É máis complexo porque é outra dinámica e porque, o profesorado está menos acostumbrado a que os pais participen. Pero hai que entender que neste momento nos IES hai nenos de primeiro e segundo da ESO que teñen 12 anos. Entón, están incorporándose moi pronto con adultos e a outro ritmo, co cal requiren máis acompañamento por parte das familias. O que ten que ser, desde un punto de vista de
de respeto, porque ao fin e ao cabo quen está educando, axudando a educar o teu fillo en outras cousas que tú non lle educas na casa é o profesor. Entón, podemos discrepar? Evidentemente. Podemos non estar de acordo? Sí, pero dende un punto de vista de respeto e tendo en conta que hai un programa, que hai un proxecto pedagóxico que hai que respetar e a partir de aí eu creo que non debería haber ningún problema. Pero iso, eu creo que estamos intentando aínda adaptarnos ao que son as familias o IES e o IES as familias, porque eso hasta fai 4 anos non sucedía. Ahora que acabas de poner o exemplo, cantas nais e pais aí no Consello Escolar vos? Pois agora mesmo temos 4. 4 nais e pais. Que eso non era habitual antes, o sea. Sí, sí. Digamos que hai altas e baixas, porque hai, por exemplo, este ano unha mamá vai marchar porque o seu fillo remata cuarto, entón non hai... O problema é que non hai suplencia, porque se presentan moi pouca xente. Por exemplo, este ano nós que temos 570 alumnos, por tanto, as familias son normalmente 2 por alumno ou 1 por alumno, e viñeron votar 12 persoas. Cando foron as eleccións do Consello Escolar. Moi pouca xente. Claro. Sí, sí. De cara a vender o curso, César, creo que un dos cambios que quero introducir a Xunta é isto de reforzar a autoridade do profesorado. A ver, vamos a ver, independientemente de que empezamos cun tema que íbamos a falar de Sí, pero foi Juan Carlos, logo voltamos a outro, que non Un te tiro de guión aí, pero... Que fixe un cambio de guión Sí. e rapidamente nos cambiou. Bueno, este era un dos temas que efectivamente íbamos a falar, que está en boga. Coincido plenamente co que dice Juan Carlos e coincido co que dice... A ver, os tres que acaban de falar falan desde plataformas diferentes. Iria fala desde unha plataforma de AMPA, eles falan desde a perspectiva de primaria, secundaria, e eu como parte de que teño que ver un pouco a que é a globalidade, pois reconozco que efectivamente estamos vendo unha situación complicada. Partindo dun feito esencial, pero isto é social, o sea, isto non é tampouco un problema solamente educativo, é un problema que lle afecta a sanidade, é un problema que probablemente lle afecte aos funcionarios que están traballando de cara ao público, é dicir, todos aqueles que traballamos de cara ao público, que traballan de cara ao público, van a ter que ter, ou teñen que ter moita paciencia para a veces aguantar unha problemática que é que non hai, parece que non existisen límites, e haios, e ten que habelos. Acórdome da figura do maestro, da figura do profesorado de sempre, non? O respeto que había, que conciliaba e que hoxe, pois, é dicir, por a súa autoridade, aquela figura que se facía en latín e que estudiaba en dereito romano, que era la autoritas e la potestas, non? La autoridade que te dá el cargo que tienes por lo que representas e la potestad porque tienes esa capacidade de sancionar e tienes esa capacidade tamén de calificar, desde o punto de vista do maestro. Ahora están as celebrities, como dicía Natalia Velilla, ahora se puso de moda tamén, añade estas dos, las celebrities, que son as influencias. Hai unha parte moi importante no sistema educativo, e aí quero incidir co tema de Iria, os pais. O sea, se tú na casa non tes o reflexo de que hai uns límites, e aí é adquirir valores, e sobre todo fundamentalmente control das emociones, porque na parte que nos toca a nós como educadores, eu tamén me considero porque son educador, docente, a nosa parte nos o feito de, efectivamente, que o alumno adquira conocimientos e habilidades sociais para que poda desenvolverse no que é o conxunto da sociedade. Pero si, claro, si eso facemos no centro educativo e fora do centro educativo nos encontramos con que non hai ese apoio, ou o que tú dices, ou o que dice o docente, se pon en duda, e entonces ocurre estas circunstancias, que non se pon en valor o traballo do docente. Eso non significa, Iria, que non teña importancia a presencia dos pais, por suposto que sí, é que é a clave, é dicir, se non entran os pais, se non entran o docente e se non entramos a administración e o propio alumno que formamos parte dun colectivo, pois efectivamente fracasa. Pero estou completamente convencido, como decía a directora do IAR de Valladares, quenes van á escola de nais e pais, quenes van aos proxectos educativos de melloras e todo demais, son precisamente aquelas familias que non o precisan. É así ou non é así? É así. Pero realmente os que o precisan, logo non van. E aí está a clave da cuestión, non? Por que sea, pero non van. E iso hai que motivalo, efectivamente, e hai que asista. Que ocurre? A ver, eu nunca me encontrara, que teño todo o dereito do mundo, pero nunca me habían encontrado poñer en situación de este ano, por exemplo, nas notas de segundo de bachillerato,
un nivel altísimo de reclamacións. Estamos falando a mellor de 70 e tantas reclamacións. En período ordinario, antes de la selectividade. E logo, despois do período extraordinario, outras tantas. Algo pasa, é dicir, non estamos de acordo con a nota, que a mellor teñen razón, por eso depois hai que estimala ou non desestimala, non? Pero bueno, é dicir, que se ve que hai un certo rifirrafe aí. Eso tamén sucede porque cada vez os pais tamén están máis formados. Moitas veces non se reclamaba nin se facía nada porque os pais non sabían que podían reclamar nin como podían facelo. Pero agora os pais, a maioría bueno, 70% dos pais do alumnado xa son universitarios, tamén pasaron por ese proceso, xa foron a universidades, xa foron ao bacharelato e saben como funciona. Entón, antes non se reclamaba porque a xente non o sabía. O sea, e moitas familias non tiñan a capacidade para facelo. Neste momento, por sorte, pode facerse. Outra cousa que sexan reclamacións que non teñen sentido, algunhas teñen sentido, outras non, bueno, pois é parte do proceso. Pero deberíamos estar contentos e contentas porque eso significa que o sistema funciona. É dicir, que en vez de ir e montarle un escándalo a un profe que non ten sentido, fago que tengo que facer unha reclamación se considero que se están vulnerando os dereitos da miña criatura ou se considero que está mal evaluado. Que desas 70 seguro que 68 non van arriba e non teñen sentido? Seguramente, pero polo menos o canle administrativo funciona. Bien, a ver, vamos a ver. E cando me refería a ese tema das reclamacións, referíame moitas veces a reclamacións que teñen 3 suspensas e a ver se me aproban unha para que promocione. Creo que tú eres conocedora como somos todos, non? Ou de outras parecidas ou similares. Eso non é serio. Se tú me dices, teño un 4,5 e efectivamente estamos aí xogándonos aprobado todo demais, vamos, xapó, ten todo o dereito do mundo, non se lle pode privar. Pero outra cousa moi diferente é o que estamos dicindo anteriormente. E refiro-me a eso tamén desde cualquier momento que se pon en discusión os criterios de evaluación tamén de cualquier docente, incluídos os do sexto de primaria, sí, e de secundaria. É dicir, que efectivamente ten todo o dereito as familias a reclamar, por suposto, pero dentro das reclamacións con cascas que ten contra algunhas, vamos, en fin, ese é o que me refería eu. Xa que temos a dos directores, se reclama máis ou non, pola vosa experiencia no seu centro? Volvo a... Perdona o xiro de guión de antes, pero bueno, cando falo intento un pouco ser portavoz do colectivo que somos a Dicopube dun conxunto de directores de aquí de Vigo, de comarca. Realmente, o que quería transmitir era eso, que a institución escolar como tal ha perdido influencia ou ha perdido respeto por parte da sociedade. O sea, hoxe todo vale. Hoxe vivimos unha sociedade individualista onde cada un intenta, con todos os medios, conseguir a súa liña de ruta. E, en ese sentido, vai moitas das reclamacións que está habendo. Eu reclamo por favor, que non decimos que non ten que haber crítica á institución educativa, á escola, cando non fai as cousas como a sociedade entende, pero sempre dentro dunos canles de normalidade e educación. O sea, nos pedimos a crítica. O que non nos gusta ese minar continuo, que mellor é un pouco produto da sociedade que vivimos, donde todo vale, donde se pode, o insulto está na sociedade. Entón, como a función que temos é preparar os cidadáns do futuro, pedimos ese respeto que notamos que se vai perdendo. E logo, en canto ás reclamacións, entón isto, que hoxe en día é que hai cousas, o sea, impresionantes. Outro día, pois todavía había unha queixa porque unha profe de infantil lle estaba comentando aos seus alumnos de que as sereas eran seres mitolóxicos, que vivían no mundo da fantasía. Pois a nai toda indignada porque lle estaba restando a ilusión a súa nena. O sea, é unha chorrada, pode ser unha broma, pero en un debate que estamos hoxe en día. En un debate. E iso crea nos entornos escolares e crea agotamento, cansancio, porque a veces tens que estar defendendo cousas que ti as tomas como normal. E despois, home, se supón que a xente que está en educación, mal que ven, cos anos que leva traballando, algo saberá. Entón, esa falta de respeto influe en todo. Despois, podemos falar de que se as escolas están suficientemente dotadas pola administración e que iso tamén influe ao mellor nesa falta de respeto ou nesa... Vale, pero parecíame importante centrar este punto de que non é que poda facer a escola o que lle dá gana, non. A escola ten que cumprir coa sociedade porque ela se debe, pero sempre dentro duns canles de respeto
e de diálogo dentro da convivencia. Todos amamos os grupos de WhatsApp e todas estas historias que por aí. Patricia, a ver, íbamos a polas reclamacións, pero bueno, se queres que dir o que queiras, adiante. Bueno, das reclamacións, por exemplo, en concreto no meu centro este ano non houbo ningunha reclamación, que en cambio o ano sí, o ano pasado sí, pero mellor, se non tanto formais, desde logo, no día a día, sí que hai moitísimas máis queixas, que cando son justificadas, cando é simplemente preguntar, o sea, non é tanto unha reclamación como podesme explicar de onde ven esta nota, o profesorado en xeral está encantado de poder explicalo. O problema que nos atopamos é cando hai persoas que o mellor en todo o curso non aparecen, non sabes deles, e cando xa está todo o pescado vendido, entón veñen, pois, a reclamar por unha nota. E entón, claro, pois te quedas un pouco sin argumentos. Cando, pois durante todo o curso estiveste avisando de que había dificultades, falta de traballo, necesidade de un apoio, e por aí non había nada. Entón, cando as cousas van como teñen que ir con respeto, por suposto que sí, e encantados, e de feito, mira, nós tivemos aínda este luns a reunión coas familias do alumnado que se vai incorporar en primeiro de ESO, e foi unha das cousas nas que máis fincapé fixemos, que é a necesidade de acompañamento na casa. Van ao instituto os nenos, pero teñen algúns 11 anos, algúns entran con 11 anos no instituto. Teñen que estar aí os pais e as familias, teñen que estar aí, por suposto que sí. Entón, bueno, sí que estou un pouco de acordo que diría Juan Carlos, é que cando a xente protesta por protestar simplemente porque a ver se consigo o que me interesa e punto. Contra quen vou e de que maneira, da igual. Eso non debe ser así. Pois xa que falábamos de cambios do vindeiro curso, hai un que está creando tamén moita polémica, que isto da neutralidade ideolóxica nas aulas. César, contanos, que é o objetivo que busca a Xunta con isto? Bueno, pois, a ver, non creo que crea tanta polémica porque está recollida xa na lei de 1985, despois está recollida na propia Constitución no 27.2, que precisamente dun tema de neutralidade ideolóxica fala. Que se pretende? Preténdese fundamentalmente que todas aquelas actividades complementarias que se queran desarrollar, que se incorporen ao plan xeral do centro, e aquelas que non, pois que efectivamente se podan levar ao Consello Escolar e aprobar. Non creo que haxa ningún tipo de problemática a este respecto, non lle vexo ningún outra máis, porque ademais está recollido textualmente na propia Constitución e recollido nas distintas normativas legais que a efecto se publicaron. Por lo tanto, aquí non se trata ni muitísimo de menos de facer persecucións ideolóxicas como te escoitado ou outras historias. Non, se trata de que, eso sí, se evite adoctrinamento e, por outra parte, que efectivamente todas aquelas actividades que se organicen complementarias teñan o respaldo do propio Consello Escolar e do propio plan general que se ven realizando continuamente nos últimos anos. Non lle vexo máis historia. Bueno, a ver, diría que sei que Foampas protestou cando... Sí, Foampas protestou, igual que Ampas Galegas. Foampas forma parte de Ampas Galegas, evidentemente protestamos, mandamos unha nota, porque, bueno, se sorpréndenos isto da liberdade ideolóxica, sin embargo, hai o subdirector de inspección... puña neutralidade ideolóxica, pero fíxome gracia ler as declaracións que estaba volvendo a ler de Román, cando decía, Enrique Pardo Cueva di que cuestiona o modelo e que chama o modelo de autonomía e chama a clase ociosa aos docentes. Entón, que o subdirector xeral de Inspección e Evaluación diga eso e a Consellería se refira como que hai que defender a liberdade ideolóxica, pero, sin embargo, a par queremos falar de neutralidade ideolóxica, a min, como presidente de Foampas e non menos como Foampas, sorpréndenos, porque ademais, se queremos falar de ideoloxía, falemos de por que está a religión no catálogo educativo, discutamos o por que ten que estar a religión cando, como ben di a Constitución, o Estado español é un Estado confesional. Entón, se queremos falar de ideoloxía, falemos. Entón, a nós parecenos que é unha maneira de intentar limitar a independencia e a capacidade que hai nos centros a hora de falar de cousas e onde vai a estar o límite a hora de, se alguén di unha cousa a hora de, bueno, vimos agora co tema do tema trans, co tema do tema feminista, onde vai estar o límite. Entón, nos parece que entrar nun jardín complexo e que, ademais, a liberdade ideolóxica de cada quen debería estar, está amparada e non ten que vir a Consellería a poñerlle chatas. Nós estamos moi en contra desto de a neutralidade ideolóxica porque non existe.
é que a lei obríganos a tratar temas como é o respeto por todas as persoas, independentemente da súa inclinación sexual, das súas crenzas, raza, religión, etc. Temos obriga de traballar a igualdade e de defender os dereitos de homes e de mulleres. Entón, eso para moita xente pode ser considerado inclinación ideolóxica, pero é que nós temos esa obriga legal de traballalo co alumnado. Entonces, cando traballemos algo de igualdade nos van a acusar de adoctrinamento? Espero que non. Non é ese o tema, se me permite, bueno. Sí. A ver, hai unha sentencia do Tribunal Constitucional e hai un profesor que Iria seguramente que o conocerá, que foi Tomás y Valiente, Sánchez Agesta, que foi profesor, Antonio Torremolán, que tamén foron profesores meus na UNED, que hablan del ideario precisamente educativo constitucional. Cando non pode haber, fíxate ben o que acaba de decir, cando non pode haber neutralidade ideolóxica, cando se intenta vulnerar un dos dereitos que está reconocido na Constitución, como acaba de decirte. Xustamente aí. Por eso nacen os principios de dereitos fundamentales, que é igualdad, libertad de pensamento, libertad de movimiento, libertad de circulación, todos esos que están contemplados. Por lo tanto, non te preocupes que en ese aspecto non hai ningún tipo de problema, porque justamente esa é a excepcionalidade a neutralidade ideolóxica, que é la defensa de la Constitución por encima de todos. E se a Constitución ampara todo isto, o resto non pode ser inamovible. Donde se fai fincapé esta sentencia constitucional fundamentalmente? No do tema de adoctrinamento. Iria dicía o tema de religión, pero efectivamente, en algúns casos, esas sentencias constitucionais defenderon a profesores de religión en colegios religiosos que, por a súa ideoloxía, nun momento determinado ese docente se viu despedido porque non quería cumplir ou porque... Eu recórdome dunha sentencia judicial que hubo a un docente por un tema de profesor de religión que estaba nun colegio religioso, non aquí, en Galicia, sino fora de Galicia, pois porque non estaba de acordo co director e o seu plantexamento ideolóxico. Foi un contencioso, foi ao Tribunal Constitucional e ganou e tuveron que volver a recuperar, porque a libertad de religión está tamén incluída en ela. O sea, e esa é unha garantía que nos dá. Por lo tanto, creo que en ese aspecto podemos estar todos tranquilos. Aquí non se trata de nada máis que de eso. Hai un artículo precisamente que traía de Antonio Torre del Moral que na súa parte expositiva final de Dereito Constitucional precisamente falaba deste tema. No impide el tema de la neutralidad ideológica nada más que el adoctrinamiento por parte de quien lo pretende, sin menoscabo de la libertad de cátedra de cada uno de los que estamos aquí sentados. Sí, pero o texto se refire ás actividades complementarias, non a liberdade de cátedra. Entón, se un organiza un taller como AMPA para falar da transexualidade, do tema trans ou da igualdade, pode ser vetado. Sí, pode, porque non teño liberdade de cátedra. Tal e como está, eu tamén, sí que pode ser vetado porque imaginemos que no Consello Escolar, que é o órgano máximo de dirección, non están de acordo. Entón, hasta ahora, eso non sucedía. E argumentando, ademais, o tema da neutralidade ideolóxica, porque hai familias que están a favor e familias que están en contra. Entón, é o mesmo se organizamos, que xa nos preguntaron algún cole, unha charla sobre Castelao. Na vertiente política de Castelao, podo facelo ou non podo facelo? Porque igual me dicen que non. Entón, me refiro que ao tema non é, en concepto xurídico e en argumentación xurídica, podemos estar de acordo no concepto filosófico de dereito do que é a neutralidade ideolóxica. Pero non está levado a propósito, non estamos falando de filosofía do dereito. Estamos falando da súa implicación práctica intentando legislar cousas que hasta agora non sucedían e ideologizando de algunha maneira, porque vamos a tener que discutir cousas que ata agora non se discutían. E evidentemente na aula eu teño liberdade de cátedra, solo faltaba que non a teña, claro que a teño, pero non é na aula. Pero non é absoluta, tampouco. Sí, claro, pero nunca foi absoluta, nunca foi absoluta. Porque esa liberdade de cátedra non pode permitir que a persona faga apoloxía do terrorismo, por exemplo, ou faga apoloxía en contra de outras actitudes. Pero Ares, para eso está a legislación, a liberdade de cátedra nunca foi absoluta, porque se eu vulnero un dereito fundamental, se non pode haber un expediente. Perdona que te estou interrompindo, había moita xente que entende que a liberdade de cátedra permite decir lo que quiera, como quiera e donde quiera. Non o permitiu nin a universidade. Exacto. O que sí está claro, e aí podo dicir
que cando a AMPA organiza unha actividade fora do que é o claustro, non ten nada que ver e organizala ti, e tu és o responsable. As actividades que se organiza dentro do centro escolar teñen que estar... Aquí estamos falando desde o Consello Escolar. Non, as actividades que se fan dentro do, e o sabes perfectamente, que se fan dentro do centro escolar teñen que estar aprobadas no... Pero es que organiza o centro. E as que fai actividades complementarias que fora. E as que fai a AMPA tamén. Se aproban no Consello Escolar, incluso algunhas temos que pedir autorización e inspección, como ben sabes. Bueno, algunhas sí. Sí, porque utilizamos o centro e se pasa algo é un problema. E todas teñen que ir recollidas e se aproban no Consello Escolar. Pero, a ver, non, é que, Iria, pídense solamente aquelas donde tens que facerte responsable dos daños que se poden ocasionar. Bien, esas, pero as non polos outras. Pero as outras teñen que aprobarse no Consello Escolar. Eu non podo chegar mañá a organizar unha charla no meu centro, en escola de familias, que se fai no meu centro. Eu non podo facer a escola de familias se non está aprobado no Consello Escolar. A ver. Bueno, vale, está aí. E vai xa alguén impedir que non fagas a escola de familias? Pero igual, ou non o sabemos, porque os contidos... É o que faltaba, teóricamente, pero os contidos que poda abordar na escola de familias poden ser cuestionados. Entón, é neutralidade ideolóxica? Bueno, veremos. Se eu teño que presentar o proxecto, ten que estar aprobado no Consello Escolar, e pode haber xente que non está de acordo coa escola de familias, como sucede que hai nos centros. Nos centros hai xente que non quere que se fan as escolas de familias. Hai profesorado e hai familias. Ou o mesmo pasa cando organizamos unha charla, como organizamos no meu centro, que no outro centro non ten por que ser no meu, o tema da inclusión nas aulas. Ou cuestionar o modelo da Consellería. Bueno, vamos a ver. O marco... Espera, díxeme acabar. O marco, tal e como está referenciado, non permite límites, porque que é neutralidade ideolóxica? En termos filosóficos é moi amplo. Entón, non podemos estar de acordo no que di a Constitución, evidentemente estamos de acordo. E en filosofía do dereito tamén, sí, pero en punidade a neutralidade ideolóxica non está desenrolada. Co cal, eu podo entender que estás ideologizando con algo e tú non, co cal empeza a discusión. E era absolutamente innecesario decir isto. Parece que se está buscando outra cousa, e a mí me gustaría saber se está buscando outra cousa, que nos digan calé. Temos que facer un descanso porque me están dicindo e retomamos este tema despois da publicidade aquí en Televigo.